UPTA, a Unión de Profesionais e Traballadores Autónomos, reclama a creación dunha mesa pola industrialización e o emprego na comarca do Salnés que tire pola economía. Cren que debería ser a mancomunidade a que liderase esta iniciativa para que se asenten novas empresas na comarca. Ao mesmo tempo tamén se queren reunir coa Autoridade Portuaria de Vilagarcía para que o porto da cidade sexa moito máis, din, que un punto de descarga de colectores. Que tal, saúdos? En UPTA din que van a por todas e queren que esa mesa de traballo se poña en marcha xa neste primeiro trimestre do ano. De contado, ampliamos antes outras novas. Ano de récord en Boiro, que pechou 2024 con preto d'1,5 millón de euros en licitacións de obras e servizos. Entre os máis destacados figuran as reformas de Rueiros en Runs e San Mauro, a reforma do mercado de abastos ou o sendeiro entre o Río Breiro e Exipto. Unha cantidade que se verá incrementada con máis de 6 millóns de euros do Servizo de Axuda no Fogar, que se atopa en fase de resolución. Neste 2025 Noia estreará dous equipamentos turísticos, son os miradoiros de Bergondo e Santa Cristina, que foron acondicionados con novo pavimento e mellora de accesos. Ambos ofrecen fermosas panorámicas da ría e atópanse a apenas 1 kilómetro do centro urbano. A Xunta rehabilitará o retablo maior da igrexa de San Pedro de Lantaño, en Portas, cun investimento de 62.000 euros. A estrutura barroca está afectada por varias pragas. No proceso de recuperación tamén se van restaurar as imaxes e tentarase recuperar a policromía original. Pontevedra xa conta os días para estrearse como sede da 12ª edición dos Premios Feroz. A gala vai ser o 25 de xaneiro, pero nestas xornadas previas a programación especial encara a súa recta final. O primeiro acto do ano virá da man de Javier Giner, guionista, director e produtor executivo de Yo Adicto, con 4 nomeamentos aos Feroz 2025. Despois repasamos o resto de propostas. E tamén estaremos nalgúns dos actos os que xa están asistindo os Reis Magos na súa xira polas Rías Baixas. Esta mañá visitaron por primeira vez o Pazo Provincial da Deputación de Pontevedra, onde recolleron as cartas da rapazada. Dentro duns minutos coñecemos outras das súas citas para esta fin de semana pasada por auga, onde a chuvia obrigou a adaptar ou cancelar algunhas das cabalgatas. Pois así, co Reis Magos xa ben pretiño de nós, imos arrancando as novas do día. E como víamos en cabeceira, UPTA, a Unión de Profesionais e Traballadores Autónomos, reclama a creación dunha mesa pola industrialización e o emprego na comarca do Salnés que tire pola economía. Cren que debería ser a mancomunidade a que liderase esta iniciativa para que se asenten novas empresas na comarca. Ao mesmo tempo, tamén se queren reunir coa Autoridade Portuaria de Vilagarcía para que o porto da cidade sexa moito máis, din, que un punto de descarga de colectores. UPTA arranca este 2025 cunha gran reivindicación para a comarca do Salnés. Hai que crear unha mesa pola industrialización e o emprego de forma urxente. Cren que debería ser a mancomunidade a que liderase esa mesa. Por iso lle pedimos a ese ente que non sabemos moi ben para que sirve. De verdad, a día de hoxe non temos nin idea ninguén para que sirve ese ente que da comarca, que todos coñecedes, e que creo que debería de estar estrictamente ter as súas fundamentos dende o punto de vista de traballo a desenrolar neste ano, a búsqueda de empresas que veñan á nosa comarca. É fundamental. Porque apuntan nestes momentos ninguén está a liderar a industrialización da comarca. Dende UPTA insisten na necesidade de que aquí se asenten novas empresas que tiren pola economía. Iso si, matizan, compañías que non poñan en perigo outros sectores, en alusión á ameaza de Altri. Lóxicamente estamos totalmente en contra de empresas como Altri, que posiblemente lle dé un varapalo todavía peor a empregabilidade que temos na nosa ría.
En UPTA din que van a por todas e queren que esa mesa de traballo se poña en marcha xa neste primeiro trimestre do ano. Para iso contactarán con concellos e entidades de todo tipo. Tamén petarán a porta da Autoridade Portuaria de Vilagarcía. O Porto de Vilagarcía ten que ser o auténtico motor económico da comarca e debemos de traballar conxuntamente co Porto de Vilagarcía, os concellos, para encontrar que as mercancías, as mercadorías que se producen na comarca poidan ter salida a mercados exteriores. O colectivo de autónomos aproveitou hoxe para facer balance de 2024. Salientan que as provincias da Coruña e Pontevedra son as únicas de Galicia que se manteñen estables en canto a número de autónomos, incluso cun crecemento moi baixo. No caso do Salnés falan de datos bons, pero advirten dunha falsa estabilidade con máis dun cento de novos traballadores por conta propia, situándose a finais de ano en máis de 8.700. Temos unha falsa estabilidade e esa falsa estabilidade bendita precisamente por esas altas e baixas que se producen, esa alta rotación. Fan falla 2.000 empregos para sustituir a situación de baixo emprego de calidade que temos na comarca. Unha rotación que se dá especialmente no comercio co peche e inmediata apertura de negocios nos mesmos locais. No conxunto de Galicia o sector do comercio segue en caída libre. Para mostra un dato, no pasado mes de decembro, de media, na comunidade pecharon o día 5 establecementos. Bueno, co inicio de 2025 as peaxes da AP9 volven subir, fano en máis dun 5%. Trátase dunha das autoestradas de toda España que máis sobe, logo da de Málaga e da que une Alacante con Cartaxena. Nos últimos 5 anos a AP9 subiu un 26%. A viaxe máis longa entre Ferrol e Tui queda agora nos 25,50 euros, mentres que a viaxe entre Pontevedra e Vigo acada os 4,60 euros. Na parte positiva, tamén entraron en vigor as novas bonificacións para os usuarios recorrentes. Logo do acordo entre o PSOE e o BNG, aplicaránse descontos de ata o 75% das tarifas se se suma a gratuidade da viaxe de volta cunha redución do 50% da viaxe de ida. Tanto usuarios como particulares, así todo, queixanse das abusivas tarifas desta autoestrada, tendo en conta, ademais, que a prórroga da concesión, que rematou en 2013, podería acabar sendo declarada ilegal. Esta mañá, dende UPTA, volveron reivindicar a supresión das peaxes, insistindo en que se segue a pagar por unha autoestrada que xa está amortizada. Din que é unha situación lamentable e considerana unha usura e extorsión á economía galega. A nós nos parece, dende logo, lamentable. Nos parece que é unha auténtica usura, é un auténtico extorsión á economía galega que non se recupere esta autoestrada e que sea unha autoestrada de peaxe libre. Este é un problema de país e este é un problema de todos, dos concellos, das persoas que traballan, dos autónomos, dos empresarios, das persoas que veñen de lecer a Galicia. É dicir, é un problema común e un problema conxunto. E parece que aquí todo o mundo mira para outro lado mentras hai unha empresa que de verdad se está facendo de ouro cas peaxes. Ano de récord en Boiro que pechou 2024 con preto d'1,5 millón de euros en licitacións de obras e servizos. Entre os máis destacados figuran as reformas de Rueiros en Runs e San Mauro, a reforma do mercado de abastos ou o sendeiro entre o río Breiro e Exipto. Nada máis finalizar o ano, o Concello de Boiro fixo balance das numerosas obras e servizos licitados ao longo de 2024, que suman un importe próximo ao 1,5 millón de euros, cantidade que se verá notablemente incrementada cos máis de 6 millóns do Servizo de Axuda no Fogar, que se atopa publicado en fase de resolución. O Concello de Boiro neste período 2024 licitamos en obras e servicios por un importe próximo ao 1,5 millón de euros. A iso hai que sumarlle os máis de 6 millóns de euros da licitación da axuda no fogar que está publicada, está ahora en fase de resolución, donde finalizou o período de presentación de solicitudes o 26 de decembro e estamos ahora para a semana pois en fase de resolución.
Todos os contratos adxudicados durante o pasado ano están publicados na plataforma de contratos do sector público. Destacan pola súa dotación orzamentaria os rueiros de Runs e San Mauro, con 430.000 euros, a reforma da Praza de Abastos, que ascende a 146.000, a pavimentación da subida a Espiñeira por importe de 147.000 euros ou o sendeiro que conecta o río Breiro con Exito, cun orzamento de 100.000. Licitacións máis destacadas ou actuacións son, por exemplo, os rueiros de Runs en San Mauro, que estamos falando de máis de 400.000 euros que se van a invertir, que xa está adjudicada esa obra. Tamén a reforma da Plaza de Abastos, que acabamos de finalizar agora a final do mes de decembro, que ascenderon a preto de 150.000 euros. Tamén a pavimentación da subida da Espiñeira por un importe de casi preto de 150.000 euros, que está pendiente de executar tamén agora esta semana, ou tamén o sendeiro que conecta o río Breiro con Exito, que estamos falando que se invertiron preto de 100.000 euros. Tamén se executou ao longo de 2024 a reforma de diversas infraestructuras viarias e obras hidráulicas, como a mellora dos camiños do Parque da Cachada ou a auditoría da rede de saneamento. En canto á adquisición de equipamentos, destaca a instalación de cámaras de seguridade no polígono de Espiñeira ou a compra dun vehículo para uso municipal. O Concello de Ribeira abre unha consulta veciñal de cara á elaboración dos orzamentos de 2025. A través dun formulario colgado na web municipal ribeira.gal, os veciños e veciñas poden realizar as súas propostas de investimento en obras e servizos que poderán ser incluídas nos plans municipais. O prazo para participar comezou hoxe mesmo e rematará o 9 de xaneiro a medianoite. Unha vez recollidas as propostas, serán valoradas para integrar nos plans de acción municipais aquelas máis relevantes e con posibilidade de encaixe orzamentario. Dende o Goberno local animan os veciños a participar coa fin de garantir que os recursos públicos se destinen a necesidades reais, priorizando as accións que melloren a calidade de vida en todas as parroquias. En este 2025 Noia estreará dous novos equipamentos turísticos. Son os miradoiros de Bergondo e Santa Cristina, que foron acondicionados con novo pavimento e mellora de accesos. Ambos ofrecen fermosas panorámicas da ría e atópanse a apenas 1 kilómetro do centro urbano. Ademais da mellora do miradoiro de Bergondo, coa instalación de soleira de formigón, peche con baranda e mobiliario urbano, procedeuse ao acondicionamento da vía de acceso que conduce a outros enclaves singulares do municipio. Un mirador que ven de executarse na zona de Bergondo, na zona do Torno, casi contigua a Casa de Turismo Rural que hai nesa zona do Torno e a Baia, donde ademais se mellorou tamén a vía de acceso, se pavimentou a estrada de acceso ao Torno a Baia e que dá continuidade ata o cementerio do Paramo e hacia o dolmen da Cova da Moura, poñendo en valor un enclave que ten un atractivo turístico por os elementos que confluyen nese percorrido, o Pazo da Peña do Ouro, este mirador, as propias instalacións do colexio e do polideportivo vinculado ao colexio Felipe de Castro, e tamén o que son as instalacións perimetrais do cementerio, onde veñen de facerse unha serie de actuacións de mellora, algunhas delas desarrolladas tamén co obradoiro de emprego que vimos de clausurar fai uns días e que continuarán determinados traballos co novo obradoiro de emprego que ven de iniciarse. Xunto con esta actuación acondicionouse tamén como miradoiro unha zona degradada da parroquia de Santa Cristina, na que se prevé habilitar nun futuro un área de estacionamento de autocaravanas. No de Santa Cristina se poida acondicionar nos próximos meses un aparcamento para autocaravanas que outra das situacións demandada por determinados usuarios, donde a parte do proxecto no que se está traballando para a construción dun novo parking de autocaravanas, esa plataforma que foi acondicionada como mirador, dada a superficie amplia que ten, vai a permitir tamén a utilización de autocaravanas de unha parte desa superficie. Son dúas actuacións que se van a xustificar nos próximos días, son dos proxectos que o Concello de Noia tiña incluído dentro dese plan de sostenibilidade turístico. Bueno, os Reis Magos xa andan polas Rías Baixas. Esta mañá chegáronse, ademais, por primeira vez á Deputación de Pontevedra. Vémolo despois da publicidade.
Continuamos aquí nas novas en Canal Rías Baixas, seguimos agora ata Pontevedra, ali a estación de bombeo do Lérez rebaixa o seu impacto acústico na zona con melloras en 4 das súas bombas de auga. A intervención contou cun orzamento de 70.000 euros incluídos no contrato que o Concello ten na actualidade con Viacua. Deste xeito conseguiuse rebaixar o ruído exterior nas proximidades dos edificios por debaixo dos 70 decibelios, axustándose á legislación vixente. Dende o Concello apuntan que non é posible rebaixalo máis polas necesidades de ventilación das bombas que se atopan no interior do edificio. Compatible co ruido ambiente que é necesario. Sí que había queixas e que había un ruido agudo por riba deses 80 decibelios que molestaba ao pasar pola senda do Lérez e algunha vivenda que estuvera cerca, que non hai moitas, a decir verdad, as vivendas están bastante lonxe, non? Pero bueno, era necesario facer este cambio para reducir a contaminación acústica e nada, pues que quedou perfectamente ben e tal. Podríase reducir máis, pero eso impediría que ventilase ben as bombas e, polo tanto, se mantén tal como está o diseño original do edificio, de maneira que está dentro dos parámetros recollidos na legislación. E o Concello de Boiro amplía a capacidade do punto limpo de Espiñeira para a fracción de recollida de podas debido ao incremento rexistrado tras a entrada en vigor da nova lei que proíbe a queima de residuos xerados no entorno agrario e silvícola. Tamén procedeu a renovación das placas que identifican cada colector para dar un mellor servizo e máis información aos usuarios. Estas actuacións son posibles grazas a unha subvención da Consellería de Medio Ambiente destinada a actuacións en materia de residuos de competencia municipal. A Xunta rehabilitará o retablo maior da igrexa de San Pedro de Lantaño, en Portas. O proxecto de restauración suporá un investimento de 62.000 euros. Trátase dunha bella demanda dos veciños da parroquia e tamén do Concello. Dende hai tempo veñen advertindo do deterioro que está a sufrir o retablo barroco, afectado por varias pragas. No proceso de recuperación tamén se van restaurar as imaxes de San Andrés, San Vicente, San Xosé, San Francisco, San Pedro, Santiago Peregrino e a Virxe da Apocalipse. Ao mesmo tempo tentarase recuperar a policromía orixinal e se procederá á retirada de todos os elementos alleos á estructura orixinal. Os traballos van comezar xa nos vindeiros días coa desmontaxe e revisión do retablo. A previsión é que esta restauración se vai a prolongar durante os vindeiros 6 meses, polo que se todo vai segundo agardado debería estar rematada pro San Pedro, patrón da parroquia, que se celebra a finais de xuño. E a partir de aí facer todo o que é o tratamento para eliminar ese xilófago que é o que está deteriorando a madeira e posteriormente recuperar tamén aquelas pezas do retablo que estén afectadas e recuperar a policromía orixinal e tamén os santos, as figuras que tamén teñen un especial valor. Era unha demanda dos veciños. É un retablo de madeira dos poucos que hai, tipo do barroco da comarca e, sobre todo, cuidar o noso patrimonio e darlle as gracias. Pontevedra xa conta os días para estrearse como sede da 12ª edición dos Premios Feroz. A gala vai ser o día 25 deste mes, pero nestas xornadas previas a programación especial encara a súa recta final. O primeiro do ano será Javier Giner, guionista, director e produtor executivo de Yo Adicto, con 4 nomeamentos aos Feroz 2025. O venres 10 ás 7 da tarde proxectarase no Teatro Principal 3 capítulos da serie. Despois celebrarase un coloquio entre Giner e os asistentes. O martes 14 Marcol presentará Salve María, película candidata a 4 feroces. A charla coa directora e guionista será no Teatro Principal tras velo filme ás 7 da tarde. Finalmente collerá o testemuño Candela Peña. A actriz compartirá 2 xornadas co público pontevedrés. A primeira o venres 17 ás 6 da tarde, cando se proxecten 3 episodios de El caso Asunta no auditorio do Pazo da Cultura. Despois, a protagonista ofrecerá unha charla acompañada das persoas que axudaron a crear a personaxe de Rosario Porto. O día seguinte, o sábado 18, tamén no auditorio, pero ás 4 da tarde, poderánse ver os 3 episodios finais para comentalos despois coa propia Candela Peña e outros membros do equipo.
A Deputación de Pontevedra vestiuse hoxe de gala para recibir a visita dos Reis Magos. Por primeira vez, as súas maxestades visitaron o Pazo Provincial recollendo as cartas da cativada que os agardaban no Salón de Plenos. Maravilloso, tú fíjate la cantidad de gente que nos está queriendo salir y además muchos aprovechan para traer sus cartas. Pues fíjate, tenemos ya el saco lleno y estamos siguiendo repartiendo ilusión y estoy muy contento de estar con los Reyes, ¿a que sí? Agotador. Y como tengo ya una edad, pues entonces cada vez peor nada. Los Reyes Magos también tenemos un poco de reuma, de artrosis, nos duele la espalda y tal, pero bueno, lo llevamos bien y la ilusión lo puede todo. Le pedí muchas cosas. Un peluche. Una caja de Brawl Stars, que viene con figuritas de Brawl Stars, Robux para Roblox y un paraguas. Una rosa, unas pinturas. Yo quiero una batería, una cámara de fotos, una colonia de mármol y unos pompones de pintar. Yo le pedí como un armario de Monster High, un bebé reborn, que es un bebé que parece real, y le pedí unos rotus de lettering. Y es la primera vez que vienen los Reyes a la Diputación de Pontevedra. Pero es que yo estoy nerviosísimo porque yo creo que fui bueno, pero a lo mejor alguno piensa que no fui bueno. Para nosotros es un orgullo que sus majestades de Oriente, estas figuras tan insignes que están tan atareadas en estos días, puedan venir por primera vez a la Diputación de Pontevedra. A visita dos Reis Magos enmarcouse nas actividades do programa O Noso Nadal da Deputación de Pontevedra, que inclúe o ciclo de concertos entradiñas de Aninovo, actividades no Museo de Pontevedra como obradoiros e exposicións temáticas e tamén outras de carácter familiar e infantil no Castelo de Soutomaior. Neste último aínda se pode desfrutar do xogo de escapismo, pero que están as entradas á venda na web do Castelo esta fin de semana e a vindeira. Ademais, ata este domingo aínda é posible desfrutar do espectáculo de videomapping na Torre da Homenaxe dende as 7 da tarde ata as 8:30. Bueno, ademais desta visita adiantada, o domingo día 5, vesperado día de Reis, os Reis Magos non faltarán a súa cita coa cativada pontevedresa. Entre a vaga de cancelacións das cabalgatas nos diferentes concellos pola previsión de chuvia para o domingo, a capital resiste e mantén o percorrido das súas maxestades pola cidade. Iso sí, será cun ritmo máis rápido. Ademais, este ano, por primeira vez, a recepción da mañá celebrarase o día 5 na Casa Consistorial. As previsións meteorolóxicas pro domingo non son boas, pero as chuvias que caerán pola tarde non impedirán aos Reis Magos encabezar a súa cabalgata en Pontevedra. Falamos cos axudantes para comentarlle pois que iba a chover moito o domingo, que probablemente pase así, que chova e vai a mal tempo, para preguntarlle se querían vir igual ou non, e dixéronnos que, por suposto, os Reis Magos teñen que vir a Pontevedra e van a vir como estaba previsto no día da cabalgata, porque os nenos e as nenas de Pontevedra portáronse moi ben este ano e non poden deixar de vir a Pontevedra. Saindo da Avenida de Lugo, a comitiva percorrerá Loureiro Crespo, Benito Corval, Praza da Peregrina, Michelena, Praza de España, Alameda e Chegarai. Farao ademais a un ritmo máis áxil. E imos a ter cabalgata como estaba previsto. O mellor, eso sí, igual vai un pouquiño máis rápido do habitual, porque se chove moito, pois teremos que andar un pouco máis. Os reis son magos e non enfermarían, pero si é certo que os nenos e as nenas e os paxes pois poderían enfermarse se collen unha molladura moi grande. Doutra banda, a Casa Consistorial vestirase de gala para acoller por primeira vez a recepción das súas maxestades de Oriente. Será o domingo a partir das 11 da mañá. Nos dixeron que estaban encantados de estrear e ver como quedou a Casa Consistorial, que lles apetecía ir alí para ver como quedara esa entrada á Casa Consistorial e nos pediron si podíamos facer a recepción alí. Tamén aceptamos gustosamente, estamos encantados de que se faga a recepción na Casa Consistorial e nos dixeron que tamén lles facía moita ilusión que todos os nenos e nenas que puidesen ir camiñando, que fosen camiñando. En canto ao operativo de tráfico durante a cabalgata, as rúas do percorrido permanecerán pechadas ao tráfico a partir das 4 da tarde ata o remate do desfile. Tampouco se permitirá o acceso ou saída dos garaxes que se atopen no itinerario durante este tempo.
As malas previsións meteorolóxicas pro domingo obrigaron o Concello de Noia a cambiar de plans, aínda que manterán as carrozas listas para sair no caso de que a chuvia dea unha tregua. Todo apunta a que os reis recibirán os nenos no pabillón Agustín Mourís. Aínda que agardarán ata o último momento, o máis probable é que os reis non poidan percorrer as rúas de Noia o próximo domingo por mor das malas previsións que apuntan a unha potente borrasca. Aínda así, os pequenos da localidade non quedarán sen velos, porque se organizará unha recepción e gran festa con animación no pabillón Agustín Mourís. En principio, tiñamos pensado facer o recorrido cas carrozas como anos anteriores, desde o Malecón de San Lázaro e vir a recepción ao Concello, pero temos que cambiarlo, entonces vai a facerse no pabellón Alonso Rodríguez a recepción. E nada, vai haber festa igual, vai haber sorpresas, os nenos poden ir igual que as súas vestimentas que iban a ir nas carrozas, e vamos a pasalo moi ben de todas as maneiras, aínda que sea nun local cerrado. Se tuveramos a suerte, que penso que non vai a ser que despejara pola tarde, temos previsto salir cas carrozas, pero bueno, eso sería, si despois de comer vemos que temos a suerte de que vai a levantar o tempo, poderíamos salir ca cabalgata, vale? Pero bueno, eso é plan B, máis que plan A é plan B. O que si está garantido é a visita dos reis a todas as parroquias. Percorrerán os distintos centros sociais dende pola mañá e farán unha última parada tanto no asilo como na residencia da terceira idade. Pola mañá salirá para as parroquias, como todos os anos, que levamos facendo desde a pandemia. Salirán os reyes aínda que chova, van a ir aos locales sociales a repartir caramelos aos nenos, vale? Eso vaise facer aínda que chova e vente. Os nenos que vayan para os locales sociales, salvo en Morro, que o vamos a facer no Rei Martiño, porque non pode subir a furgoneta ao local social. No resto das parroquias, nos locales sociales, que acudan os nenos a recibir o seu agasallo das súas majestades, como todos os anos igual. Iremos tamén á residencia de anciáns a levar os seus carameliños ás 4:30 aos nenos maiores, como todos os anos viñamos facendo tamén, porque ainda que chova, iso vamos a facelo igual. E Boiro acollerá este domingo unha recepción inclusiva dos Reis Magos. Será a partir das 11:30 da mañá no local Leña Verde. Está especialmente orientada a nenos neurodiverxentes, aínda que aberta a todo o público. A Asociación Barbantea organiza unha recepción inclusiva para que todos os cativos, especialmente aqueles con trastorno do espectro autista, poidan ver os Reis Magos. Melchor, Gaspar e Baltasar recibirán os cativos este domingo a partir das 11:30 da mañá no local Leña Verde do Centro Social de Boiro. Aínda que a actividade está dirixida especialmente a nenos neurodiverxentes, as súas majestades recibirán a todos os cativos que se acheguen. Entregaránlle ademais 12 agasallos. Unha recepción inclusiva dos Reis Magos de Oriente que se vai a celebrar o domingo 5 de xaneiro de 11:30 a 1:30 no local Leña Verde no soto do Centro Social de Boiro. Nos parece un evento moi importante que xa é o segundo ano que realizamos, orientado especialmente a nenos e nenas autistas, pero que está aberto á asistencia de calquer neno e nena, independentemente, como repito, da súa condición. Estamos encantados de colaborar con Barbantea e eu persoalmente como docente e concelleira de Educación pois moi orgullosa de camiñar nestes primeiros pasiños coa asociación, porque esta é a segunda edición, pero é a primeira edición de unha recepción inclusiva dos Reis Magos na que Barbantea xa está constituída como asociación. Durante a presentación desta recepción, o alcalde de Boiro aproveitou para anunciar a suspensión da cabalgata por mor do mal tempo previsto. No seu lugar celebrarase unha gran festa no pabillón da Cachada, na que os nenos visitarán aos reis e gozarán de xogos e unha chocolatada. Acabamos de decidir xunto ca Comisión Parroquial de Santiago de Lampón fai uns minutos a cancelación da cabalgata de Reyes, debido á previsión meteorolóxica que se vai dar para este domingo. En lugar de facer a cabalgata, o que van a facer os Reyes Magos fareis unha recepción aos Reyes Magos no pabillón da Cachada. Ali, repartirán caramelos a todos os nenos e nenas e atenderán, os desexos destos nenos a última hora.
A recepción vai ser a partir das 6 da tarde e vamos a contar con chocolatada e animación musical a cargo do DJ Matrick. Rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Pasen boa fin de semana e tamén feliz xornada de Reis.